fillas de Lúa. Lúa viñou no xardín. Ola a todos e a todas! O alumnado de cuarto de primaria imos representar o capítulo número 6 do libro O misterio das fillas de Lúa, titulado Lúa viñou no xardín. Neste episodio, Xocas, o irmán de David, o protagonista, trae un gatiño a casa e a súa nai anóxase moito porque non quere saber nada de gatos. Cando chegou Xocas de andar en bici, a mamá díxolle unhas palabras, eran pecados moi gordos. Leva daqui esta gata, la cazamos. Vale, non te alporices, que a deixo onde a collí. E para que os saibas, as gatas son máis cazadores que os gatos. Non quero animais na casa, e menos unha gata. Xa me chega cas galiñas e sobre todo con vos. Eu non sabía que mamá pensaba que nós éramos animais. Nin sequera sabía que Lúa non era un gato, que era unha gata. Mentres eles discutían, quixen comprobar. Collín o gatiño, digo, a gata, e levantei o rabo. Claro que era unha gata, non tiña pito nin nada. Mamá e Xocas seguían a berrar. Ainda para máis, gata. Repetía e gritaba mamá como unha histérica, que quere decir que berraba moitísimo. Que máis dá? Iso, que máis dá? As gatas empreñan e enchen a casa de gatos. Ademais, nós estamos moito tempo fora. Quen lle bota de comer, Quen limpa onde mancha? Mentre discutían, a gatiña marchou a eira. Non corría porque aínda non sabía. Puxose a escarbar no xardín que tiñan diante da porta. Mexeu, tapou coas patas de diante, que parecen mans, e logo puxose a cheirar. Tapou outro pouco e comezou a miañar sen parar. Xocas, que a viu oriñar, díxolle a súa nai: Ves que limpar, que non o fai no chan do baixo. Sácateme de diante. Agora xa é noite, pero mañá lévala onde está, entendido? Xocas calou e David tamén calou e dixo baixinho: Xa verás como lle vai dar pena. Deixaron a quedar no baixo. Eles subiron porque ia ser a hora da cea, que é cando vai chegar o pai do seu traballo. Sentían a miañar seguido e David tiña moita mágoa dela. Chegou o papá e a mamá deulle as queixas de Xocas. Total, volveu a repetir as mesmas cousas daquela maneira que lles facía chiar os oídos. Este rapaz vai acabar comigo e non me trouxe unha gata abandonada para casa sen decirme nada. Intolerable! Agora mesmo vou falar con el moi seriamente. Non se sabe que lle diría ao pai, porque Xocas levantouse da mesa e David marchou detrás dele. O caso é que a gata quedou con nós para sempre. Creo que mamá tamén lle quere moito, porque se nós nos esquecemos de lle botar comida, ela sempre se acorda. É iso que por culpa de resolver o misterio nunha das prácticas pasou algo terrible. Se queredes saber o que lle pasou a Lúa, tedes o libro en calquera biblioteca.